Aquí empecé aos 13 anos ou así, que facíamos equipos por aquí entre barrios. Eu xogaba no barrio da Feira, porque era onde vivía daquela época, e xogábamos contra os da calle, que era o Arenas, que era un famoso equipo. O Arenas aquí era o que tiña o nombre fuerte entre chavales, daí xa pasaba con os juveniles. Xogábamos por uns contra outros entre barrios. Entón, despois fui sacando, fichei no Arenas, porque do Arenas se tiña posibilidade de despois ir aos juveniles do Arcade. E pois empecé a xogar nos juveniles que tiña eu 14 anos, iba para 15. Foi no 60, no 61, e 62, 63, uns anos que xoguei aos juveniles. Era o que había, o equipo maior e juveniles, non había outra cousa, ali non... E xogar coas camisetas que deixaban os maiores e todo eso. Había veces que os colores non coincidían, eran azules, sí, pero uns eran máis vellos e outros, claro, diferentes equipajes, había que ir aproveitando o que nos deixaban os de arriba. Nos abaixo non tiñamos nada, o resto, botas ou o que fora, tiñamos o que coller nós, o sea, compralo nós, non había outra cousa. Sin medio ningún, non? Non tiñas nin calzado, nin tiñas pantalón, nin tiñas botas, non tiñas nada, non tiñas unha roupa do que había pola casa, que se iba collendo pola casa. Porque aquí todo era por compañerismo e pasalo ben, era a diversión que tiñábamos, prácticamente. Entonces era eso. Ahora, claro, a xogar no Arcade, pois xa había unha liga, xa se miraba o nombre do Arcade na prensa, e entonces a ilusión era outra, por dicir algo. Mais ben, como se fora unha pandilla de amigos, porque éramos todos máis ou menos de por aquí de arredor, que nos xuntábamos e viñamos a xugar, non é que houbera un equipo de dicir tal, non? Compañeiros que se xuntaban, viñamos aquí a pasar o tempo, correr e pegarlle aí 4 patadas a un balón dos vellos, porque os novos, os que estaban un pouco mellor, sempre era po equipo de arriba. Nos aproveitar o que nos deixaban, nada máis. Bueno, pois ese campo era un campo moito máis pequeno, non tiña grada ningunha, era aberto completo, non había nada, non había duchas, tiñamos que ir a lavarnos ao regueiro que baixaba por aí abaixo, e ao terminar de xogar, pois íbamos aí abaixo, con caldeiros e tal, e duchábamos desa maneira, non? Hasta pouca agua viña polo río. Iso sí que era terrible. Era os recuerdos mellores que había, cando marchábamos ao río, a pornos en pelota picada, no río todos. Eso era o máis bonito que había. A veces non había ni as 11 camisetas iguales, porque un tiña que poñer unha camiseta de outro color, porque non chegaban as camisetas pos 11. E despois, cando chegaba a vestuario, cando a ver quen collía as mellores botas. Porque as botas eran do club, non é como sentía, que eran os xogadores, non? Teñen as súas, non? Aquí tiña o club, tiña botas, e había uns que xogabas con unha e mañá xogabas con outro. E se non apretaban, pois apretaban. Estaba aquí o defunto de Antonio Rivas, que era o que nos tiña as botas todas colocadas aí e tal, entón, cando viña cada un como sabía dar vos, collíase, aquí o máis pillo era o que mis botas collía. Había quen xogaba con 3 números máis, e había quen xogaba con un número menos. Había que, aquí todos querías xogar, o pé amoldabas á bota, non a bota ao pé. Físicamente bien, potentes, lo que pasa es que les faltaba flexibilidad, les faltaba una serie de cosas que no tenían adquiridas. Por ejemplo, esto de moverse de un lado a otro, esto de poder levantar una pierna, tocarle con la nariz en la rodilla. Entonces, eso lo que es flexibilidad no había. Entonces, pues bueno, fue en lo que trabajamos más que nada. Y después trabajamos mucho, que tampoco no estaban muy acostumbrados a estar con un balón en el entrenamiento. Es decir, en el entreno, tener el balón cada uno, para que... Pues eso fue un poco novedad, un poquito exótico, un poquito de tal, y la verdad es que funcionó muy bien. O campo estaba, en este caso, estaba moito máis abaixo, ahora se desplazou hacia arriba. E a pendiente era moi grande, que por eso a pendiente se escabou arriba para facer o relleno abaixo para nivelarlo moito máis. A pendiente era inmensa, que había. Di que en sí, claro, eu no caso meu, a mí gustaba xogar cando tirábamos para arriba, porque ibas máis lento e a caída era máis fácil, porque o campo era de terra, e o que había, non? Dicía o compañeiro, había pedras ou o que fora.
E cando era para baixo, collías unha unidade endiablada e cando caía, macho, non daba chegado ao suelo. Era de espetáculo. Así como estaba de terra, con erva, lama, cando era da chuvia, só enterrábase un hasta... Pero nos pasábamoslo ben, porque tamén era o entretenimento que tiñamos, non había outras cousas daquela. Nada, por compañerismo todo. Ahora, polo menos, teñen balóns para xogar, porque daquela, se che salía do campo o balón que tiña, xa había que botar media hora a buscalo por aí abaixo, porque os balóns iban por aí polo monte abaixo e había que esperar a que tuxeran o balón para poder seguir xogando, non? Incluso aqueles balóns, pois, tiñan unha correa, iban atados por lado, cando che viña a cabeza o balón que daba no lado da correa, pois quedaba a cabeza dormida. Desos son detalles que me acordan daquela época, non? La gente pues no entraba mucho por el entrenamiento y tenían no sé qué, mañana tenían no sé qué cosa, o llueve mucho, pero después la verdad es que estaban esperando a que llegara para ponerse a trabajar. Hacíamos juegos, hacíamos voleibol pero con el pie, hacíamos montones de juegos, preparábamos estaciones de trabajo. Entonces la gente pues se divertía mucho y venía aquí a divertirse. En vez de venir a entrenar, entrenaban pero se divertían un montón. Puente Sampaio, ibas a Redondela, ibas a Pontevedra íbamos tamén. Sí, normalmente era o presidente que tiña un coche e ali metíanos para dentro, que non era dicir 5 plazas, van 5, non. Os que colleran, el tiña un tipo furgón e metíanos todos ali, hasta a parte do Maio ou esas zonas de aí. Era o que había, non tiñamos outra cousa. Podoche dicir de que na época de antes disfrutábamos máis. Con todos os problemas, dificultades que había, que naquela época non eran dificultades, porque era o que existía, non? Cousas cando non conoces outra cousa, pois iso é o mellor que hai, non? Pero comparando de antes, eu creo que se disfrutaba máis antes que agora. Que increíble.